A Deputación de Ourense organiza a través do INORDE os días 3 e 4 de outubro a cuarta edición do Foro da Castaña, que se centrará nesta ocasión na recuperación do solo tras os incendios forestais. O simposio, que se vai celebrar no multiusos do Concello de Ríos, reunirá a produtores da castaña, propietarios individuais ou agrupacións propietarias de soutos en Galicia, así como representantes de empresas privadas e entidades públicas que traballen nalgún ámbito vencellado a este sector. Durante toda a xornada haberá unha exposición de maquinaria agrícola e manual relacionada coa recollida da castaña. Esta iniciativa, realizada no marco do convenio coa Consellería de Medio Rural, comezará co relatorio sobre a rexeneración de cinzas, o chan esquecido nos incendios, a cargo do técnico responsable do Centro Agrogandeiro do INORDE, Servando Álvarez. Entre os temas a tratar está a importancia dos portaenxertos nas plantacións de castiñeiro, as novidades sobre os tratamentos do castiñeiro para madeira e a súa relación coa estrutura de combustibles forestais. Tamén se falará das asociacións e a súa importancia na mellora do cultivo do castiñeiro.